A ABE pasará a chamarse Asociación Boirense de Empresas. Daniel García será reelixido este venres na Asamblea dos Socios como presidente, onde se presentarán as contas e a memoria do pasado ano. Este venres, a partir das 2:15 da tarde, a sede da ABE acollerá unha nova Asamblea de Socios. Hai varios puntos recollidos na orde do día. Un dos máis destacados, a reelección de Daniel García como presidente, ao ser o único candidato que se presentou. Levo unha trayectoria de 6 anos, vou agora con esta nova para 8. Estou comprometido aí con algunhas cousas que temos en mente, como conseguir o Premio Nacional de Comercio e algunhas cousiñas máis. Visto que nadie se presentou, porque, é un cargo que ocupa tempo e dá traballo, pero, é satisfactorio tamén, pois nada, seguimos outros 2 aniños máis. Esta asamblea, a que están chamados todos os socios e socias, será tamén o momento no que se presenten as contas do exercicio do 2024. E como novidades, pois vamos a estrenar a nova corporativa da imaxe ABE, que agora somos Asociación Boirense de Empresas, e tamén vamos a regalarlle a todos os que asistan á asamblea a memoria da ABE 2024, que é unha revista que fixemos con todos os proxectos e todas as empresas que formamos a asociación. Nada, invitamos a todos os socios e socias a que veñan a pasar, pois eso, a mirar as contas que son importantes e nada, pasar un rato distendido e falar un pouquiño despois de todos os temas que surxen. García continuará encabezando a asociación logo de anos de traballo nos que o comercio boirense creceu. Que botar a vista atrás e ver como estaba Boiro fai 6 anos e como está agora. Boiro sigue sendo un dos atractivos para os emprendedores, todo o mundo quere, ou parece ser que quere montar aquí a súa empresa, e, nós dende a ABE fixamos, creo que un traballo enorme, con campañas de promoción económica. Creo que ahora mismo tanto os empresarios e empresarias como os clientes de Boiro, a cidadanía de Boiro, confía nos negocios, no comercio, na hostelería e consume no pobo. O lema Somos Boiro parece que cada vez está máis arraigado. Polo que afirma que Boiro está avanzando nesa dirección a moita velocidade, algo que tamén se constata polo interese que hai de abrir negocios no municipio. Parece que sí, unha das cousas que temos aí pendentes é o polígono industrial, que vais a intentar ampliar, vai xa empresas que se queren vir a sentar a Boiro, e nós, tanto como a asociación como as administracións, estamos traballando para que así sea. En comercio e en hostelería, só hai que ver e dar unha volta por Boiro, que vese que medrou. Nós, dende a asociación, o que intentamos é dar facilidades. Desde que estou como presidente non se cobra ningunha campaña. Estamos intentando facer todos os meses algo para incentivar o consumo e que a xente veña a Boiro. Esta nova etapa presidindo a ABE virá con algún cambio, como a estrea do nome a Asociación Boirense de Empresas. O que vai cos tempos que corren, hoxe en día o xénero nós somos neutros, entón, creo que tocaba xa un toque de modernización no nome, e por eso eliximos quitar xénero e non poñer masculino e femenino, senón que neutros somos a Asociación Boirense de Empresas. Fixos un traballo, fixos unha asamblea tamén para ratificalo, e dende a Xunta outro día xa nos deron o ok, e nada, estamos cambiando a imaxe, e este venres vamos a presentar aos socios e socias que se acheguen ali. García afronta este novo mandato con varios obxectivos a cumprir. Nós agora, o que queremos é seguir traballando por o pobo, para os socios e socias, intentar facilitarlle todo o que se poida. O do Premio Nacional é algo que teño aí, porque temos 3 nominacións, 2 veces quedamos de segundos, entonces, creo que está próximo aí a intentar quedar de primeiros. Temos entre mans unha campaña moi potente para o verán, que nos vamos a presentar aí a unhas cousas que quitou a Xunta, e vamos a intentar conseguilo, e creo que vai a ser un bombazo. Este venres, a partir das 2:15 da tarde, a sede da ABE acollerá a Asamblea de Socios e Socias.